A Xunta de Galicia, a través da Consellería do Mar, vende investir preto de 700.000 euros na construcción de pantaláns pesqueiros no Porto do Xufre. Uns traballos xa finalizados que darán servizo a unhas 300 embarcacións de terceira lista. Esta mellora súmase a outras que xa se levaron a cabo no citado Peirao, coas que o patrón maior da illa se mostrou satisfeito. Antiguamente tiñamos 288 embarcacións, agora temos casi 330 neste novo traslado que se fixo. Mellorouse a iluminación, mellorouse o aparcamento de coches, mellorouse tamén unha rocha que había aí que estaba interrumpindo a navegación, balizouse outra, e se puxose un aparcamento de bicicletas, a xente está contenta por un novo traslado e mellora deste pantalán. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, visitou o Xufre acompañada polo delegado territorial da Xunta de Galicia na provincia, o presidente de Portos de Galicia, o alcalde do municipio e o patrón maior. Quintana destacou que a Xunta seguirá a avanzar no seu compromiso de ordenación do peirao do Xufre. Foi unha obra de máis de 700.000 euros, pero que lle dá solución de atraque a máis de 300 embarcacións. Eu penso que, como comentábamos co patrón maior, toda a flota de terceira lista queda xa arreglada e agora pois, temos xa en licitación outro compromiso que tiñamos adquirido de darlle tamén pantalás de atraque a todas as embarcacións da cuarta lista, as embarcacións que se dedican a traballar nas bateas de Mexillón. Está xa en licitación, eu espero que o ano que ven podamos empezar xa cas obras e que tamén finalicen tamén, por o menos, como acabaron os da terceira lista. ¿No? Cabe recordar que estes traballos xa se encontran en fase de licitación e contarán cun investimento do arredor dos 4,4 millóns de euros contemplados nos orzamentos de Portos de Galicia xa aprobados para o vindeiro ano 2018.